vos adiantaran outra roda de prensa, pois esta iniciativa de facer unha exposición sobre Antonio Fernández, pintor senlleiro goianés, e para nós pois unha persoa non só que destaca pola súa pintura, da que vos falará o comisario da exposición, senón tamén no lado humano, no lado altruísta. Creemos que o Concello de Tomiño tiña unha débeda con Antonio Fernández e así quixemos empezar a traballar, non? Quixemos facer esta exposición e outros actos como homenaxe a Antonio Fernández pintor e a Antonio Fernández tamén persoa, non? E a verdade é que empezamos a traballar xa polo mes de febreiro e nos demos conta de que Antonio Fernández era unha persoa que, digamos, que nos sobrepasaba tamén como Concello e quixemos facer unha cousa na que participase sobre todo a parroquia de Goián. E así conseguimos, digamos que o Concello cedeu o timón á Comisión Antonio Fernández, na que están incluídas máis de 20 asociacións da parroquia de Goián e persoas que teñen pois material de Antonio Fernández, que o coñeceron especialmente e que hoxe aquí hai unha representación, non? Dende a Comunidade de Montes, o Centro Goianés, asociacións xuvenís, de fútbol, as traídas de aguas, en fin, a verdade é que é un orgullo cederlle o timón e que foran eles que decidiran que é o que queren facer neste ano Antonio Fernández. Pois das súas ideas e da súa participación, porque é mérito deles e dende o Concello non nos casaremos de agradecelo, xurdiron varias iniciativas. A primeira, o 25 de agosto, como sabedes, aquela certame de pintura ao aire libre que tivo tanto éxito de participación. Agora, esta exposición que hoxe inauguramos. Tamén da Comisión Antonio Fernández saiu a creación dunha bolsa de investigación. Grazas a cal contratamos a Sara Quintana, que aquí está presente, que está a traballar pois na clasificación das obras do pintor e na súa investigación. Tamén a creación dun aula museo pois nas antiguas escolas de Antonio Fernández, no Colexio de Goián. Tamén o fin de semana pasado pois houve unha visita ao Museo de Lugo, na que participaron máis de 100 persoas e que, bueno, pois ali nos explicaron a sala que está dedicada ao noso pintor goianés. Haberá un ciclo de cine, unha homenaxe musical, en fin, seguiremos a traballar para lembrar pois un pouco a figura deste ilustre pintor que, como digo, e eu non vou falar da pintura, sobre todo tendo diante un especialista como comisario, pero dende o Concello tamén como persona filántropa, como un gran humanista, unha persoa que donou os terrenos onde está a praza que leva o seu nome, onde están as escolas, unha persoa exemplar e xenerosa que eu creo que da que temos que aprender sobre todo nos tempos de hoxe. Falar estritamente da obra de Antonio Fernández e do feito de que me parece que o que comentaba a alcaldesa respecto da iniciativa da homenaxe múltiple a figura de Antonio Fernández é realmente excepcional no contexto no que nos movemos e o tipo de actividades e concellos destas características, é dicir, iso é algo que desde os medios de comunicación é moi bo que se resalte, o feito de que este proxecto, tal como se pode plasmar na exposición que podemos ver agora, é realmente excepcional nun contexto dunha vila destas características e, polo tanto, é algo a ter moi en conta e que di moito da dinámica que se creou en Goián e en Tomiño respecto da figura de Antonio Fernández, porque eu creo que é unha exposición que podería estar en calquera sala importante nun ámbito recoñecido de salas expositivas de calquera cidade con unha presenza notable dunha tradición expositiva. Por lo tanto, é algo a ter moi en conta e resaltar, que me parece que ademais, no contexto no que nos movemos social neste momento, algo excepcional. Ben, en canto xa a cuestión respecto de como se concebiu a exposición desde o punto de vista técnico, digamos meu, é decir que efectivamente eu traballo habitualmente coa pintura galega do século XIX e XX, polo tanto é un ámbito no que eu me movo con certa familiaridade e coa obra de Antonio Fernández encontrárame nos últimos anos montando a Pinacoteca de Vigo, e onde, por certo,
están algunhas das obras que están aquí nesta sala, non? En aquel momento eu destaquei o aspecto da ligazón de Antonio Fernández en un núcleo chamado Europa, non? No que eu quería resaltar a idea de que Antonio Fernández era un pintor e as obras que estaban naquel contexto museístico estaban moi vinculadas a unha formación europea dos artistas, neste caso deste artista concreto galego, e nesta liña pois xurdiu a idea de desenvolver un argumento que titulei Antonio Fernández, pintor de tres mundos, Brasil, Italia e Galicia, non? E tendo en conta, por un lado, aspectos da biografía, é dicir, do contexto vital do autor, que se move neses tres mundos, é dicir, a súa vida móvese entre Goián, fundamentalmente, non? Lugar natal e tamén lugar onde viviu a súa etapa longa, etapa de madurez e vellez, e a emigración ao Brasil, moi novo, marcha creo que con 12 anos, se non lembro mal, e logo unha formación italiana que vai asentar a obra del e concretamente onde xoga un papel decisivo unha vila que está a uns 40-50 km de Roma, no Lazio, que se chama Anticoli, que aquí está moi representada na exposición e que foi o lugar onde el desenvolveu unha parte central e fundamental da súa obra. Eso é un pouco o que xustifica o título da exposición e tamén se pode ver no propio argumento expositivo. Visualmente, o que se pode ver aquí está concebido case como unha lectura que se podería facer con un carácter case narrativo, non? É dicir, comezaríamos con unha entrada que sería como un limiar e ao mesmo tempo como unha portada, se queremos, se fose un libro. Se a exposición fose un libro, ali teríamos a portada, na que aparece un retrato de Xavier Pousa, discípulo único de Antonio Fernández, do mestre, e un autorretrato do propio autor. É dicir, aparece como un prólogo, como un espazo liminar, un espazo inicial, que nos presenta o artista. Presenta o artista con unhas notas que tamén pode seguir o visitante no folleto expositivo e obviamente no catálogo, que tamén se publicará, bueno, xa está publicado, estará para a inauguración. Aí seguiríamos con obras que pertencen ao momento brasileiro de formación do artista, primeiro momento. El vaise formar, é dicir, entre o Brasil adolescente e xa a partir dos 17 anos el procura unha formación en Italia, non? Onde el como pode contemplar a tradición, é dicir, da grande tradición da pintura occidental que el procura en Italia, a partir dos 17 anos, e el vai manter logo unha relación entre Italia e Brasil, entre Antícoli e Brasil, que se vincula en grande medida a produción maioritariamente italiana das súas obras e unha venda maioritariamente brasileira das obras nesta etapa, non? Temos dúas obras, unha obra que responde a un bosquexo que é propiedade do Concello de Tomiño, que responde a un bosquexo dun traballo mural de unha casa en Río de Janeiro, creo que é, e logo unha obra de paisaxe do Brasil, de Santos, que nos introduce no tema paisaxístico, que vai ser un dos grandes focos de núcleos da súa pintura, non? As paisaxes, xa pasamos as paisaxes de Antícoli, centradas en dous tipos de captación, directamente da natureza, como se pode ver nesta obra primeira, e tamén a propia vila, sempre tratada con un tipo de realismo de carácter moi devedor da tradición da pintura europea da segunda metade do século XIX, é dicir, non esquezamos que ele é un pintor que se forma a final do século XIX, desa tradición moi marcada por unha meticulosidade na captación dos elementos naturais e do detalle e ao mesmo tempo con un luminismo moi pleno que non ten nada que ver co impresionismo, sino que ten que ver con un tipo de pintura que é bastante habitual e máis dominante na pintura europea da segunda metade do século XIX, que ten que ver con a captación do natural,
que se presenta como unha novidade a mediados do século XIX, e que el recolle en concreto da experiencia de Antícoli, porque Antícoli non é un lugar que ele escolle porque sí. É dicir, Antícoli ele escolle porque ali hai unha colonia de artistas europeos e americanos, sobre todo europeos. É dicir, hai moitos artistas de moitos países de Europa que traballan en esa vila, e a razón de que os artistas nesa época busquen lugares como Antícoli é que buscan precisamente o elemento natural que os afaste dos grandes núcleos urbanos e do mundo industrial, buscan o pintoresco, buscan o puro, buscan o natural, fronte ao mundo que os rodea nas cidades, o industrial e urbano. É dicir, que é moi importante, Antonio Fernández nese sentido un exemplo, moi importante o que se escolle, o que o pintor quere pintar e o que non quere pintar. É dicir, porque tamén existe o que el non quere pintar, obviamente, que é parte da súa experiencia vital. Por lo tanto, o que el quere pintar é precisamente a paisaxe, que pasa desde o mundo da natureza das montañas da área de Antícoli, que se pode ver tamén nos cadros que están nese lado, e logo tamén, podemos decir, a paisanaxe, é dicir, as persoas nun ambiente enxebre, no sentido de buscar a pureza do mundo que está a desaparecer. É dicir, ese mundo que ten que ver coa tradición rural e mesmo con elementos marcadamente folclóricos, como se pode ver no zampoñar, o gaiteiro italiano que temos aí detrás. Obviamente, os habitantes deste lugar, de Antícoli, como de outros lugares, son modelos e posan como modelo para estes artistas, como é o caso de Antonio Fernández. A vila de Antícoli pasa, podemos ver como se pasa desde o plano xeral das montañas vista a vila a un plano da propia vila, a un plano detalle da igrexa, por exemplo, non? É dicir, vemos como podemos pasar dun plano a outro neste tipo de obras. As obras de gran formato, que normalmente son destinadas ou pretenden ser obras que poidan competir en exposicións nacionais e, polo tanto, xeto de un recoñecemento do propio artista importante, están representadas por unha grande obra, A Volta ao Curro ou Vuelta al Aprisco, que está aí detrás, que é unha das obras máis coñecidas do autor e que nunca se vira, que eu saiba, en Galicia desde a época en que en Antícoli el fixo esta obra. Era unha obra que procede do Brasil, onde fora vendida, e que é unha das obras máis significativas del, rodeada de obras que fan referencia a elas, bosquexos, dúas delas, ou que se poden ligar pola maneira de tratar o traballo previo ao grande óleo, que se pode ver tamén as preciosas cabras que temos aí, non? Tan sintéticas, tan modernas, non? No seu propio traballo de bosquexo, non? Obviamente, este tipo de obra ten relación co que comentamos do gaiteiro, non? Do zampoñaro, que representan ese tipo de traballo de a partir do elemento natural teatralizalo, escenificalo, non? Buscar unha escenificación, que é o que fai o artista con cadros como A Volta ao Curro ou Vuelta al Aprisco, que temos aí. A exposición finaliza con unha serie de obras na que a captación do elemento na natureza pasa de Italia a Goián, que indica o paso da obra italiana, dominantemente italiana, de Antonio Fernández ata finais dos anos 20, cando el definitivamente xa se instala en Goián, e a partir de aí a súa obra está moi definida desde o punto de vista formal, e hai unha continuidade que se pode ver nas obras do Monte da Madalena, por exemplo, ou da Beira do Miño, que están ao final da exposición. Hai unha continuidade temática formal, pero obviamente trasladada ao seu lugar natal, e Antonio Fernández chega aquí con unha idade notable, e máis no tempo en que el vive, a final dos anos 20, el ten case 50 anos, 48 creo que é cando regresa, e, polo tanto, un artista
na súa madurez, coa súa obra en plena elaboración, pero xa moi definida. E aquí el vai participar, obviamente, xa dunha dinámica que a Sandra comentaba antes, non? Unha dinámica cultural na que terá un papel moi importante vinculado a outros artistas que están ligados á zona, pois o caso de Xavier Pousa é moi coñecido, o caso de Eliseo Alonso, o caso de Xoán Piñeiro, non? E mesmo o traballo vinculado a dinamización cultural e educativa da zona, non? Mesmo participa de aspectos de investigación vinculados á prehistoria de aquí, por exemplo, non? Debuxando os achados constantes de pezas, non? Por exemplo, con Álvarez Blázquez tamén, se non recordo mal. É dicir, que fai un traballo de dinamización cultural, diríamos hoxe, non? Ben, eu estou a dispor para calquera tipo de pregunta, só acabar indicando que o esforzo de levar adiante esta exposición, obviamente, en primeiro lugar é do Concello de Tomiño e de toda a comisión que sinalaba a Sandra, e que, ademais, quixera resaltar o feito de que a xenerosidade dos propietarios das obras na cesión, as coleccións privadas e tamén os centros públicos e institucións que colaboraron. Sinalar, evidentemente, o Concello de Tomiño, que é propietario tamén dunha obra, o Museo Quiñones de León de Vigo, a Pinacoteca da cidade de Vigo, a Fundación Xavier Pousa, a Fundación María José Jove da Coruña, non? E as galerías privadas, en concreto, con un papel moi importante, a Galería Montenegro de Vigo tamén, que cederon e colaboraron neste proxecto, pero fundamentalmente a todos os propietarios pola súa xenerosidade, creo que é xusto o recoñecemento. Eu o definía como excéntrico. Decía eu que Antonio Fernández era un pintor excéntrico, non? Que podíase entender así como algo, bueno, pues un adxetivo algo extraño, non? Eu xustificaba dicindo que o seu papel histórico no seu momento, outro é o que poida ter posterior, na historia da arte galega é algo peculiar e ten que ver co que eu sinalaba antes da súa propia formación e os lugares onde ele está desenvolvendo o seu labor. É dicir, cando ele é un pintor que se forma e cando ele madura como artista, ele non o fai en Galicia e non vai ter unha presenza expositiva importante en Galicia ata os anos 30, é dicir, cando ele xa ten máis de 50 anos. O que non quere dicir que ele teña o seu mundo como gran artista, que o tiña, obviamente, pero non en Galicia, non o tiña. Era coñecido por xente en Galicia e mesmo hai testemunhos desa dificultade. É dicir, eu no catálogo da exposición citaba un comentario dun artigo de Valentín Paz Andrade, que foi propietario de algunha obra del. Valentín Paz Andrade falaba de que era un pintor moi notable, falaba moi ben da súa obra e decía que era un pintor moi pouco coñecido nos anos 30, en Galicia aínda. El xa vivía aquí en Goián neses anos. Afirma eso, obviamente, non son eu quen pode discutir esa afirmación de Valentín, que ademais era xornalista naquela altura e era unha persoa moi ben informada e que indica esa dificultade. Esa dificultade que é unha dificultade que provén da súa propia biografía, é dicir, da súa situación, é dicir, dese pintor de tres mundos que decía eu, non? Efectivamente, eso marcou a proxección da súa obra en Galicia, o que non quere decir que el non vendese moi ben, que vendía moi ben en Galicia despois a súa obra, e que, por lo tanto, foi buscando o seu papel e o seu lugar nese mundo. Desde a perspectiva histórica, a miña impresión, e sobre todo unha impresión que reforzada despois de montar a exposición, non só elaborando o proxecto, sino unha vez vista aquí, porque as exposicións, os proxectos varían cando un os imagina e cando un os ve. Eu, vendo esta exposición, vexo algo distinto, é dicir, vexo que Antonio Fernández resiste moi ben o tempo, é dicir, resiste moi ben mesmo os estilos, é dicir, o paso dos estilos e as modas. Nese sentido, me parece que é un pintor que conseguiu o que el quería,
É dicir, Antonio Fernández quería ser un pintor de museo, no mellor sentido da palabra, e creo que cando alguén entra nesta exposición encontrase con que é un pintor de museo.